A de 2020 será unha Semana Santa moi diferente no concello de Sanxenxo. O ano pasado a ocupación hoteleira situouse nun 85%. Este ano as vacacións non levarán visitantes ao municipio. Desgraciadamente atípica, porque se estarían chegando aquí neste momento centos, miles de persoas hoxe á tarde, seguramente, e lamentablemente por esta situación non pode ser, non. Esperemos recuperarnos canto antes e aínda poder aproveitar parte do verán, aunque non vai ser todo igual despois desto, verdad? Aquí tamén o concello decidiu pechar as praias, incluso antes de que se decretara o estado de alarma. Ao contrario do que sucede no Grove, non detectaron ningún movimento que lles faga sospeitar que hai persoas que intentarán chegar a Sanxenxo en Semana Santa. É imposible prácticamente desplazarte sin ningún control. Creo que a xente que vai ser responsable é o que se desplace sabe que lle vai a caer todo o peso da lei encima, pero en Sanxenxo non vemos nin percibimos ese problema. En calquer caso estamos coordinados perfectamente a Policía Local coa Garda Civil, están traballando o Exército tamén, o sea que estamos moi tranquilos por ese lado. Martín xa pensa no levantamento do estado de alarma. El é dos optimistas. Cree que o feito de que o 90% do turismo que recibe Sanxenxo sexa nacional xogará ao seu favor tras as restriccións. As persoas cando decidan salir no mes de xullo, no mes de agosto, no mes de setembro, van a elixir zonas como o caso de Sanxenxo, porque son unhas zonas que tes unha moi boa sanidade en Galicia, que tes un pueblo limpio, que vamos a aplicar medidas xunto cos hosteleiros e cos bares para ter moito máis higiene, que non nos queremos a dormir tampouco. Non vai a ser que se levante isto e que nos colla todos co pés cambiado. Eu sei que non, porque Sanxenxo é un pobo de xente emprendedora, de xente feita a sí mismo, e por tanto sou convencido que tamén son oportunidades en momentos difíciles como este.